O Club Deportivo Boiro leva a 50 edición do trofeo Conde de Fenosa. Impuxeronse ao Puebla con dos goles de Sila e un de Rulo. O Club Deportivo Boiro continúa coa boa serie de resultados da pretemporada. A preparación para a terceira Real Federación está llendo ben o conxunto dirixido por Cardeñosa. A última victoria conseguirona no trofeo Conde de Fenosa, que celebraba a súa 50 edición. O resultado foi contundente para os boirenses, que se impuxeron por 0-3 ao Puebla con dous goles de Sila e un de Rulo. Agora, a seguinte cita do C de Boiro será este sábado na casa fronte ao Sigüeiro.